Se complican las cosas en los alrededores del Congreso de los Diputados. La oposición en bloque rechaza la norma a la que califica como ley mordaza. Entre otras cosas, regula la devolución en caliente de inmigrantes y penaliza también el determinado uso de imágenes de agentes que se graben en manifestaciones. Desde la cámara térmica se ve la actuación de los agentes, impactos de pelotas de goma y botes de humo. Al menos 15 de los inmigrantes mueren ahogados o aplastados en el mar. Diría que un análise de filosofía xurídica ou de filosofía política nos plantexaría que os dereitos civís son uns instrumentos xurídicos que se configuran no paso do século XVIII ao século XIX, no entorno da Revolución Francesa e da Revolución Estadounidense, e que basicamente sirven para garantir xurídico-políticamente as capacidades de intervención dos individuos frente ao Estado. Nun momento concreto no que se replantexa cal debe ser o rol do Estado e, sobre todo, cal debe ser a relación do Estado con a cidadanía. Vale, esta é un pouco a narrativa estándar. Os dereitos civís son unha construción de comezos do século XIX no marco dunha transformación en profundidade das formas de goberno, das formas de facer política e a relación entre o Estado e o cidadán. O problema desa narrativa, e creo que iso é o que explica que sexa algo realmente importante, que sigan sendo importantes os dereitos civís, e que nos está marcando un momento histórico concreto respecto ao cal xa pasaron 2 séculos, que non é tal, no sentido de que efectivamente se produciron unha serie de revolucións liberais naquela altura que se deron nun grupo bastante limitado de países e que só nese grupo limitado de países deron lugar a unha transformación do real que foi avanzando cara a niveis cada vez máis desenvolvidos de democracia. Os procesos de democratización, como digo, son na mirande parte do planeta moi recentes e, polo tanto, os momentos no que os dereitos civís e tamén os políticos, pero neste caso os civís, comenzan a ensayarse como ferramenta de intervención política é bastante recente e, polo tanto, é algo que dista de estar en absoluto consolidado. Creo que é iso o que fai que sexan tan importantes hoxe, no sentido de que non son meras construccións liberais e, polo tanto, fillas dunha certa revolución burguesa. Son ferramentas que intentan contribuir a garantir a participación política e social de cada un dos individuos e son ferramentas que, por desgraza, a día de hoxe, en todas as rexións do planeta, mesmo na Unión Europea, distan moito de ter sido, mellor dito, de ser unha realidade incontestada. Para pensar que o que aconteceu en materia de dereitos civís a nivel dos últimos 10 anos, no contexto da crise, que pensar no conxunto do Estado español. Vale, eu aí diría, así como unha introducción moi básica, que me parece que hai como 2 etapas bastante perceptibles, non? A crise comeza nun momento concreto que é o agotamento do proxecto de Zapatero, da construción do que el denominaba a España nos dereitos. Entón, efectivamente, Zapatero tiña unha xenda reformista que, sobre todo visto desde hoxe, creo que ten que ser salientada, porque me parece que efectivamente supuña un cambio de construcción narrativa e política do centro-esquerda no contexto español, que implicaba, un contexto de relativa pax económica, de relativa bonanza, poñer as fichas na ampliación das posibilidades de participación de determinados colectivos tradicionalmente discriminados, discriminados. Adoptamos aquellas medidas porque si no se hubieran producido en el mes de maio... Iso se agota claramente no inicio da crise, o Zapatero os 3 anos de crise, ou se queremos en particular o Zapatero posterior a maio do ano 2010, que cando se inicia a etapa de austeridade no marco das políticas da UE, é un Zapatero que vai costa arriba e como pode, e sin demasiada xenda política, simplemente capeando o temporal. Diría que o comezo da crise está caracterizado por un esgotamento desa xenda de Zapatero, cero innovación a partir do que xa tiña feito previamente. Tampouco é que, digamos, tivese un cambio en sentido contrario. Non é que con Zapatero se iniciou unha situación de recorte de dereitos civís. Houve algunhas cousas, por exemplo, me parece interesante salientar hoxe que o Ministerio do Interior baixo Rubalcaba
inicia o que rapidamente e de forma acertada comezaron a chamarse a redadas racistas nas principais cidades do Estado. No hai redadas en nuestro país, no existen. Claramente 2008, 2009 e 2010 son os anos álxidos das redadas racistas, en particular en Madrid e en Barcelona, e iso está moi vinculado claramente ao Ministerio do Interior e a Rubalcaba, e a forma en que Rubalcaba entende que debería xestionarse os primeiros efectos, si se me permite dicilo, sin frivolizar, emocionais da crise. Os primeiros efectos da crise sobre o inicio da guerra entre pobres e a cohesión social. Vale, pero salvo esa situación, me parece que, en xeral, hasta finais do ano 2011 hai moi pouca innovación nese sentido. A situación cambia completamente, por suposto, no momento en que a crise se profundiza e chega o goberno do Partido Popular. A todos, muchísimas gracias. Aí sí comeza a haber algúns niveis de innovación que vale a pena destacar. Fundamentalmente tres. Primeiro, o principio de igualdade vinculado á liberdade de circulación, con unha serie de medidas que se tomaron respecto ás persoas migrantes. Por unha banda, o recorte dos seus dereitos sanitarios, que incide directamente a súa posibilidade de participación social, e por outra banda, a cicatería á hora de recoñecer o dereito a asilo. En segundo lugar, se teñen visto recortados de maneira significativa os dereitos vinculados á protesta social. En termos xurídicos, o dereito de reunión, antes que nada, no sentido de, fundamentalmente, a aprobación da Lei Mordaza, en marzo do ano 2015, e, xunto con ela, o maior énfase político na persecución de comportamentos vinculados á protesta social, para o cal non se necesita nin siquiera a reforma da Lei Mordaza. É algo que acontece con o 15M nos anos 2012 e 2013, por exemplo, o dictado masivo de multas respecto de manifestantes que se fai antes da aprobación da Lei Mordaza. En terceiro lugar, a liberdade de expresión se ten visto recortada de maneira moi significativa, fundamentalmente no uso das redes sociais para a participación política, mediante o recurso fundamentalmente á criminalización, á sanción, ao Código Penal, á Audiencia Nacional, e, últimamente, mediante outro tipo de innovacións, si se quere, máis perversas. E me refiro fundamentalmente á utilización dos delitos de odio para criminalizar comportamentos na rede, pero tamén fora da rede. Entón, aí se ten recortado con os delitos de odio, con unha utilización, diría, como mínimo, moi creativa dos delitos de odio, se teñen recortado o dereito a protesta, pero tamén a liberdade de expresión de maneira moi significativa. En realidade, o contexto da crise, o que fixo, entre outras cousas, foi poñer de relieve que a sempre aplaudida transición tiña sido bastante máis fallida do que normalmente nos atrevemos a recoñecer. Mesmo tería como a sensación de que probablemente o que fixo que a transición aguantase tanto como narrativa, incluso como práctica de ordenación dos poderes do Estado, foi que, de alguna maneira, o crecemento económico, a entrada na Unión Europea, a expansión que todo iso deu lugar, o que fixo foi alimentar un espellismo, non? Un espellismo que facía que colectivamente non nos cuestionásemos algunhas cuestiones que estaban aí que non estaban resoltas. No contexto da crise e no contexto da crise da narrativa da transición se produce un primeiro efecto que é, se me permite decirlo así, a consolidación final do bloque hexemónico da dereita sobre todos os ámbitos do Poder Xudicial. Ben interesante, porque o Poder Xudicial foi un dos poderes que non foi transformado no contexto da transición. Non foi o único, pero foi un deles. Probablemente foi o que menos se transformou no contexto da transición. E nun momento no que estamos poñendo en riba da mesa que a transición non transformou suficientemente en sentido democrático os poderes do Estado, precisamente o que se fai non é un avance en ese sentido, sino claramente unha regresión. A segunda liña de cambio que se produce no contexto dos últimos 10 anos, a meu modo de ver, vinculada á crise política e a posta en cuestión da narrativa da transición, é unha fuxida cara adiante no sentido de comezar a perseguir todo un tipo de comportamentos
políticos que deberían de estar amparados por dereitos civis e que, na mirande parte dos casos, son absolutamente irrelevantes. Pero, e estou pensando fundamentalmente en comportamentos vinculados a opinións verquidas en redes sociais. Persecución de inxurias en altas institucións do Estado, persecución de enaltecemento do terrorismo, persecución de aldraxes ás vítimas do terrorismo, persecución de calquera categoría de delitos de opinión que permita, básicamente, manter un determinado modelo de comprensión da orde pública. E, como digo, unha fuxida cara adiante porque será precisamente no mesmo momento en que se está cuestionando de maneira colectiva as bases de entendemento de esa sorte de sistema democrático de mediado que inventa a transición, ¿no? Pensa, por exemplo, que entre 2014 e 2016 se detivo, non se procesou, se foi a casa de ter a 75 persoas no Estado español polas opinións verquidas en redes sociais. Estamos falando dunha cosa bastante significativa, non? Mesmo en termos de emprego e recursos económicos e políticos do que deberían ser institucións dedicadas a garantía os dereitos dos cidadáns, non a persecución de opinións, non? Vale, me parece que esas son como un par de innovacións que se dan no contexto da crise e fundamentalmente no campo dos efectos políticos da crise económica, ou se se quere, da crise política que se engancha ao proceso de distribución inequitativa ou empobrecemento, non? A min pareceme que, como sociedade, o que nos sería máis útil aprender do que ten acontecido no eido dos dereitos, especificamente os dereitos civis, nestes 10 anos despois da quebra de Lehman Brothers, para min sería asumir que a transición non foi perfecta, que hai diversos niveis de democratización e que colectivamente nos puxemos un límite no avance de democratización, B, que poderíamos ir máis alá diso, e C, que todo isto ten moito que ver con as posibilidades de disfrute e de exercicio dos dereitos civis. A consecuencia de todo iso é que deberíamos de asumir que ese tamén é un terreo por conquistar. Que se a transición non gañou definitivamente o futuro, sino que foi un momento de avance democratizador que chegou hasta o punto que puido, iso significa que hai que seguir avanzando en democratización, pero hai que seguir avanzando tamén en recoñecemento e en garantía do exercicio de dereitos e de dereitos civis, especificamente. Isto significa problematizar os dereitos civis, como sociedade e como actores sociais, como colectivos, como ONGs, como organizacións sociais, como organizacións políticas. Asumir que o único campo de batalla non é só o dos dereitos económicos e sociais, porque os outros xa están garantidos pola Constitución. Tal cousa non ten sentido. Non ten sentido no eido da Constitución formal das leis como realmente existen e como realmente son aplicadas, pero tampouco ten sentido no eido da Constitución material, no eido de cales son as relacións de poder que se lograron conquistar en términos do empuxe das forzas democratizadoras frente a os poderes máis reaccionarios e máis conservadores, máis inmobilistas do Estado. Todo iso non foi un punto final, non foi máis que probablemente unos puntos suspensivos, se se quere, un punto e seguido, o cal significa que o que en grande medida a sociedade española non mirou durante as últimas décadas, que foi este específico grupo de dereitos, dando por feito que simplemente estaban garantidos, é algo que hoxe en día se volve a presentar como problema. E que sexa un problema, mesmo que estea en crise, ten a parte positiva de que agora volvemos a mirar para isto, agora nos decatamos de que había moito máis que avanzar e, polo tanto, é un momento para que nos poñamos a avanzar cara ao maior nivel de respeto, maior nivel de garantía, maior nivel de capacidade de exercicio dos dereitos civis no Estado español.